A empresa galega Vinagres do Ribeiro, ubicada no concello ourensán de Beade, gañou o premio Galicia Alimentación ao produto innovador. O xurado destacou o novidoso das súas perlas de vinagre, un produto gourmet elaborado de xeito artesán a partir de viños galegos e maceración de uvas pasas e pementos de Padrón. Desde a comarca do Ribeiro, históricamente vencellada á viticultura e a denominación de orixe que leva o seu nome, un produto considerado moitas veces residual, o vinagre, conseguiu abrirse camiño para entrar con éxito no mercado dos produtos gourmet. Isto é froito dun proxecto que Xoán Pablo Lorenzo, promotor de Vinagres do Ribeiro, comezou a madurar hai anos, cando volveu á aldea, para poñer en valor un produto tradicional e sostible cun enfoque innovador. Vinagres do Ribeiro é unha idea que xurde a partir dunha pequena adega familiar. E meu pai foi o primeiro premio Vida entre Vides do Conservador. Nos anos 80 foi o primeiro que reconvertía viñedo, empezou a meter acero inoxidable nunha adega, cousas destas, non? Eu son un emigrante retornado, dedicábame a outros temas. Estudiei outras cousas, pero ao volver ao pobo, pola crise da construción, pois digo, bueno, que se pode facer coa pequena adega familiar? Entón foi cando empecé a experimentar produtos alternativos. O vinagre, a min parecíame un produto con moitas posibilidades, despreciado, esa é a palabra, despreciado. Ahora queda máis bonito falar de ponzus, teriyaki, salsa inglesa e cosas destas, que falar de vinagre, cando o vinagre é o rei de todas as salsas. Entón empezo a informarme en plan autodidacta, no ano 2011, a facer experimentos. Despois este proxecto foi seleccionado no cuarto programa de emprendemento da Fundación Juana de Vega e a partir de aí, gracias a uns socios, empezamos a funcionar no ano 17. Desde aquela cambiaron a súa localización, agora está no municipio de Beade. Aquí chegan desde as distintas denominacións de orixe de Galicia os viños que utilizan para elaborar os seus vinagres. Son viños galegos, pero o feito de chamar Vinagres do Ribeiro é porque eu son do Ribeiro, e a min a palabra Ribeiro ten moito valor e moito significado. Eu nacín nun pobo, nacín físicamente derriba dunha adega, físicamente, porque daquelas era a matrona do pobo a que atendía as parturientas, non? Igual sacaba un neno que sacaba un becerro, non? Pero eu nacín encima dunha bodega. Entonces, para min a palabra Ribeiro, o mundo do viño, é moito máis. Marcou a arquitectura, marcou os povos, marcou os traballos, marcou todo. Os tempos non se miraban primavera, outono, inverno, mirábanse chove ou non chove, se pode ir podar. Había o tempo da poda, o tempo de enramo, o tempo de esfolla. Non había o calendario romano, non? Entón, eso marca, por eso se lle puxo o nome Vinagres do Ribeiro. A partir dos viños galegos elaboran os vinagres de xeito tradicional. Para iso, o viño ten que pasar por unha fermentación acética. Fanas sen utilizar sulfitos ou estabilizantes. Isto require máis tempo, atención e complexidade técnica, pero tamén permite obter vinagres vivos, con carácter. Xoán Pablo escolleu o chamado método Orleáns, coa certificación artesanal de cultivo superficial que deixa que traballen as bacterias endóxenas de xeración espontánea. Precisa a temperatura e a aireación. As barricas teñen uns orificios que están tapados cunha tela para que non entren mosquitos nin suciedades, e as barricas só se enchen en 2/3, co cal eso facilita unha circulación de aire dentro da barrica e unha certificación un pouco máis rápida.
De todas as formas, o dato é que unha acetificación forzada, que podese meter un sustrato alcohólico, un viño ou cerveza ou que sea, e en 15 días xa se pode embotellar. Aquí, só o proceso de acetificación dura uns 6 meses. Das barricas de acetificación pasa ás de almacenaxe, que enchen ata o tope para que as bacterias non sigan traballando. Logo, pon o vinagre a macerar coas plantas e, posteriormente, cada tipo de vinagre pasa a unha barrica de crianza. Só embotella, como moito, unha cuarta parte das existencias. Traballa cunha crianza dinámica para facilitar a homoxeneidade, algo fundamental neste sistema de produción. Eu partía de que me van entrar distintos viños, entonces, sendo artesanal, teño que fazer un produto o máis homoxéneo posible cara ao mercado. Co cal optei por xa mezclar a materia prima cando entra, depois mezclar en acetificación, depois mezclar na crianza, pero sobre todo traballar con aromatizados. Entonces, os vinagres que se elaboran neste momento, os que se comercializan, son todos aromatizados con algunha planta. Sempre usando plantas que eu podo cultivar ou podo recoller. Non búscase fazer un produto auténticamente originario, auténticamente un recurso endóxeno. Os vinagres comercialízanse coa marca Albarro. O nome ten un significado especial porque unha zona onde tiñan unha casa os avós de Xoán Pablo. Alí comezou coa súa experimentación neste mundo. Segundo conta, hai documentos de principios do século XVII que fan referencia á cantidade de lagares que había nese lugar. Con este nome saen ao mercado as súas elaboracións. Hai 5 tipos de vinagres: Albarro XP1, XP2 e XP3, que son distintos aromatizados, un con loureiro, outro con fionllo e outro de viño tinto aromatizado con allo. Depois está un vinagre crianza con pemento de padrón e un vinagre doce, que é un vinagre de viño crianza no que se maceraron uvas pasas. Con estes dous últimos vinagres, o de pementos de padrón e o de uvas pasas, ocorróselle facer un produto novidoso, as súas perlas de vinagre Albarro. Das perlas vin, o típico caviar, que hai moitos que lle chaman caviares de aceite, caviares de vino, caviares. Entón, puxémonos en contacto con unha empresa que se dedica a facer as verificacións, mandamos ali o vinagre, xa nos veñen as perlas embotelladas, etiquetadas e todo, para que non haxa problemas de trazabilidade. As perlas fanse basicamente cun alxelato, non teñen ningún tipo de aditivo. Ese alxelato é unha alga, que forma unha película un pouco gelatinosa onde vai dentro o vinagre. O que se buscou non é facer unha gominola, senón o que se busque que ao meter en boca e ao rompela que salte a explosión de sabor do vinagre. Por estas perlas gañou o Premio Galicia Alimentación ao Produto Innovador, un galardón que outorga o Clúster Alimentario. Este recoñecemento súmase aos que xa recibiu no Concurso Internacional de Vinagres Vinavín, onde gañou o ouro, a prata e o grande ouro polas súas distintas variedades de vinagre. É importante o Premio Galicia Alimentación, por suposto. Pero, realmente isto foi por produto innovador de facer as perlas, pero os vinagres fai 6 anos que están tendo moitos premios en concursos internacionales. En Córdoba, non? Que é onde se sabe de vinagres, no sur. De cara ao futuro, en Vinagres do Ribeiro, din que o obxectivo non é competir en volume, senón en valor. Buscar o equilibrio entre tradición e innovación. Sempre hai que ter en carteira algo de innovación, non? Sempre hai que estar experimentando cosas novas, un pouco para
para adaptarse ao mundo, non? E ir vendo os gustos gastronómicos, ir vendo o que se pode facer, e sobre todo que unha das cousas que me preocupa como aproveitar todo, como aproveitar as nais do vinagre, como aproveitar as borras que se producen, é dicir, para non tirar, senón realmente pechar unha economía circular, non? Nese sentido. Todo isto mentres continúan a levar os seus produtos a feiras agroalimentarias, catas e concursos. O fin é promocionar as súas elaboracións e promover a difusión da cultura do vinagre, da súa riqueza etnográfica e gastronómica.